Día a todos e a todas. Imos logo a dar comenzo ca rolda de prensa de todos os venres, nos que damos conta dos acordos de xa goberno e poñémonos o voso dispor para calquer cuestión que queirades de ámbito local, nacional ou internacional preguntar. Como podedes comprobar, hai moi poucos asuntos na orde do día da Xunta de Goberno. A razón fundamental é que os servicios de área económica están a traballar por unha parte na Xunta de Goberno de peche de final de ano, en toda a xustificación, sobre todo de certificacións e asuntos que ali se levaron para pechar o exercicio, e tamén nos traballos para a prórroga do exercicio ao 2019. Esa é a razón pola que esta semana, e seguramente o venres da semana que ven, aínda que aí poderase recuperar ritmo de acordos, os asuntos son moi poucos, e vou a pasar a enuncialos e poñerme o vosso dispor calquer cuestión sobre os mesmos ou outro tipo de cuestións. Os puntos que hai é fundamentalmente de licencias. Hai un acordo de concesión dunha licencia para ampliación e rehabilitación dunha edificación para destinar a turismo rural no lugar de Trasigrexa. Tamén dunha concesión dunha licencia para unha nova construción de nave industrial na rúa José Villar. Hai unha prórroga de contrato de alugueiro dun local en Casas Novas, en Villestro, para uso sociocultural veciñal. E, máis alá das dación de contas e das rogos de preguntas, hai tamén un acordo da dación de conta da conquista dunha subvención nominativa da Diputación da Coruña por unha cantidad de máis de 200.000 euros para seguir actuando no edificio da Casa das Máquinas, que, como sabedes, tivo unha primeira actuación para estabilizar a estructura por risco de que caera, vaciouse o contido e esta sería unha segunda fase que para cal imos a contar co 80% da subvención da Diputación, que son un pouco máis de 200.000 euros. 201.000 euros e que supera o 80%, outro 20% hai que sacalo de fondos propios. E estes son os poucos puntos que había hoxe na orde do día, co cal estou totalmente exposto a que me fagades preguntas de outros asuntos, cosa que non me gusta nada. Sí, temos máis tempo, ou para acabar antes e para aproveitar o bo tempo. Pero, bueno, esa é a razón. Seguramente o venres da semana que ven haxa máis asuntos, pero o peche da última xunta de goberno de ano son moitos asuntos de xustificación e os servicios da casa están con iso e tamén ca prórroga de orzamentos e é tradicional isto. Sobre o proxecto da Casa das Máquinas en concreto, que contempla esta fase? Bueno, sabedes, non sei se pasachedes por ali, o edificio foi totalmente vaciado e foi asegurado porque había un risco de desprendimento e incluso de inseguridade para os veciños e veciñas. En ese sentido está asegurado e esta segunda fase ten que ver todo de cubertas, de acondicionamento interno do edificio e un proxecto que se vai a uns 250.000 euros en total. O que hoxe conseguimos é financiación da Diputación e o que hoxe anunciamos para financiar o 80%. Sería a actuación definitiva? Eu creo que ainda quedaría unha fase a posteriori, pero aí habría que falar cos servicios de obras, que teria que ver máis ca división dos espacios no interior do edificio. Esta actuación o que faría é fundamentalmente cubertas, toda a estructura, non? E quedaría un espazo diáfano. Pero aí hai que, Inés, que averiguar se habría outra actuación. Eu creo que telo falado con Jorge e con Rafa, habría aínda unha terceira actuación a posteriori de división de espazos en caso de ser necesario. O que quedaría con esta actuación un espazo rehabilitado, diáfano e en principio ese sería o que contemplaría o proxecto que está redactado e a financiación que conseguimos para eso. Este espazo xa ten destino, perdón por descoñecer, porque non me lembro así vamos, se sabe a que se vai a destinar e... Non ten os destinos definidos, aínda que hai varias solicitudes. A Asociación de Veciños de Galeras demanda dende hai tempo un espazo veciñal para poder facer ali as súas xuntanzas. Sabedes que é unha asociación moi activa que non ten así un espazo físico definido. Unha das utilidades vai a ser de que os propios veciños e veciñas podan facer uso desas instalacións, non? Pero seguramente non sexa únicamente un edificio para uso veciñal, haxa que de alguma maneira completar con outros usos, pero non está pechado eso. Un pouco a curto prazo, porque se de momento
A idea é que no que resta de mandato poder licitar a obra, agora que temos o financiamento da Diputación, hai que conseguir o noso 20%, porque, aínda que o tiñamos nos orzamentos, a veces que estamos ca prórroga, e licitar a obra e empezar a executala, non? Quedaría para o seguinte mandato a terceira fase, se non me estou a columpiar con conversas tidas hai moito tempo, porque este é un proxecto que empezou, como sabedes, cunha ocupación de estructuras de Unión Fenosa que había ali, que hubo que esperar a que a quitaran, e logo tamén con todo o tema de apuntalar e validar o edificio porque había risco de desplome, non? Entón, bueno, esa é un pouco a situación. Quedaría para un tercer mandato unha actuación, aínda que eu creo que con esta actuación o edificio xa se podería utilizar, María? Outra cousa é que logo fagas divisións espaciais no interior ou un maior aproveitamento. Estamos a falar dunha cantidade importante de cartos. Perdón, porque no enunciado da documentación pon que estes recursos son para o financiamento das obras da primeira fase do proxecto. Sí, bueno, pero nos entendemos como primeira fase todo o traballo que se fixo de baleirado e de apuntalar a estrutura que hai de ferro ali permanente, non? Bueno, sería a primeira fase. Nos entendemos como a segunda fase, aínda que o proxecto vai así. Nosa primeira fase que fixemos foi toda a fase de baleirar o edificio, aseguralo, agora sería de rematar a obra e deixalo diáfano, e o que se mete en dito é que para un maior aproveitamento sería necesaria unha terceira fase de división do propio edificio, de que non quedara únicamente un edificio diáfano. Esa é a cuestión. Iso de traer poucos puntos e que me acribiñen con uns, maravilloso. Sí. Xardín do Pazo Adelante se fechou, a apertura, pero falaba tamén de que van a propoñer que se rehabilita o edificio contiguo para centro cívico o xardín, pero dice que non tiña claro a situación dese edificio, é dicir, que se falara de que ia ser usado no centro cívico, pero que non se sabía se realmente estaba cedido, se era propiedade municipal. A ver, por partes, respecto ao espacio do xardín, sabedes que a titularidade da Xunta era unha autorización para o uso desos xardíns. Hai un acordo plenario, instancia do Partido Popular, de manter unha posición que nos compartíamos. De feito, non hai ningún grupo municipal que rexeitar esa proposta, que é a de manter o uso público e incluso poder ampliar o horario. O que pasa é que nos encontramos ca posición autonómica da Consellería de Presidencia, que de alguna maneira aludía a cuestións de seguridade, de mal uso do espazo público, incluso de distorsión respecto ás dinámicas de traballo que a Xunta ten ali nas súas dependencias, para pechar. De feito, despois do acordo plenario mantiveronse varias reunións ca Xunta, na que participou Jorge Duarte e Xanduro, fixemos defensa por escrito tamén da posición do conxunto da corporación, pero a Xunta foi inflexible ca utilización dese espazo público. Eu creo que iso é unha cousa que hai que lamentar e hai que traballar para intentar tender a que espazos que podan ter un uso como ese xardín pois podan ser abertos ao conxunto da veciñanza, ainda que fora cun horario controlado, como era o caso, porque non era a totalidade do tempo, non? Dito isto, e xuntando con outra cousa que o dis, sí que é certo que hai un inmoble que era unha antigua caixa de aforros ali, un inmoble importante na que o Concello está traballando para poder destinalo a centro cívico do casco histórico. É un inmoble propiedade das antiguas caixas que a día de hoxe forma parte do patrimonio da Fundación. O proxecto xa está redactado, xa pasou por supervisión de centros cívicos e estaba tamén orzamentado nos orzamentos que foron tumbados. Nos aínda así vamos a intentar buscar financiamento. A idea é facer unha reforma, convertirlo en un centro cívico. Ten unha parte de atrás moi bonita, que é unha zona xardinada e amurallada, que seguramente a nosa idea era comunicala tamén co resto do xardín, e a idea era facer unha rehabilitación do edificio e chegar a un acordo ca Fundación para poder explotalo como centro cívico e amortizalo vía alugueiro durante bastantes anos. A nosa idea era, unha vez aprobados os orzamentos, poder iniciar a licitación, porque o proxecto xa está redactado e xa está entregado e o acordo ca Fundación é total.
Bueno, a ver agora está un pouco pendente a situación de como vamos a poder acometer o importe desa obra, que era un importe de acondicionamento importante. Non lembro exactamente o orzamento, pero movíase entre uns 200 ou 300.000 euros o acondicionamento do edificio, porque era unha antigua caixa. E bueno, ese é o estado das cousas en estes momentos. É certo que ese é o que está, se mira de frente o Conservatorio Histórico á dereita. A ver, ahora estou cas mans. E que da esquerda, é dicir, que da esquerda, se o miras enfrente, ti tes a porta que sube o conservatorio, que sube a Sociedade de Amigos do País, e a porta dereita, e o baixo que queda a esquerda, xusto casi lindando co que era o portal da entrada aos xardíns do Amarante. Sí. Entón, por que está pechado? Que non me quedou moi claro. Bueno, forma parte do patrimonio das antiguas caixas da Fundación e estaban buscándolle un uso. Había varias entidades privadas que querían alugarlo para diferentes fins e nos fixemos xa hai máis dun ano unha xestión co patrimonio da Fundación buscando un acordo para poder empregar ese inmoble e poder destinalo a centro cívico. É dicir, o edificio é patrimonio das antiguas caixas, en este caso a día de hoxe da banca, da Fundación da Banca. O acordo era que o Concello rehabilitaría o edificio, o reconvertiría en un centro cívico e o custo desa rehabilitación poderíamos amortizar nun alugueiro que a Fundación durante moitos anos para poder utilizalo públicamente. Porque o casco histórico ten un local para as asociacións, un centro cívico, pero que non reúne as condicións da maior parte dos centros cívicos e creemos que era unha asignatura pendente con a zona bella, non? Polo tanto, bueno, esa é un pouco o vieiro, a cantidad está orzamentada no novo orzamento e o proxecto xa está entregado, non só foi redactado, senón que pasou un pouco por supervisión dos técnicos de centros cívicos para que reunir as características dun centro cívico. E bueno, agora a idea é buscar fondos para poder rehabilitalo e poder cumprir con ese acordo verbal que temos ca Fundación e non dilatalo máis no tempo, porque senón entendo que a Fundación en algún momento podrá buscarse outro partner para explotar ese local. Entón, que non me quedou claro, o tema de pechar o xardín ao público, o Concello dende cando ten constancia de... Non sei se houve unha denuncia do convenio con a Xunta... Sí. Houve unha denuncia do convenio xa, eu creo que... A ver, porque en este mandato estou con jet lag, porque todo vai moi rápido, pero a maior estou moi intenso, pero eu creo que foi obrando ano pasado, non? Houve un intento de denuncia do convenio para proceder ao seu peche. Houve unha oposición por escrito do Concello. Incluso un intento de intermediación para racionalizar o peche, porque se aducían cuestións de seguridade, cuestións de dinámica dos traballadores ali. Bueno, sabedes que ali hai dependencias da Xunta vencelladas á Consellería de Presidencia. Hubo naquel momento unha paradóxica iniciativa do Partido Popular, digo paradóxica non porque non estivemos de acordo co fondo, pero senón porque era a administración do Partido Popular Autonómica que nos quería pechar, pedindo que non só mantivéramos o espacio, senón que aumentáramos o horario. Nos trasladamos ya, evidentemente, e hubo conversas, pero xa nas últimas conversas había unha posición inamovible por parte da Xunta de decisión de pechar, non? E contou evidentemente co rexeitamento. Eles denunciaron o convenio asinado no seu momento para proceder ao peche. Pero non entendo unha cousa. En que cambiou o xeito de actuar do Concello de Santiago respecto a este xardín dende que se fixo a apertura na legislatura anterior e nesta? En nada. Non cambiou en nada. É dicir, as condicións do convenio non eran o problema era o uso que se lle estaba a dar o espazo o que aducía a Xunta. Non vou a exercer de abogado de diaño, podes yo preguntar. Están os escritos ali. E, bueno, aducían a problemas de uso por parte dos veciños e veciñas do parque, incluso, bueno, poñían o foco en cuestións de persoas en risco de exclusión, de persoas sin teito que podían utilizar o parque, situacións que se daban cos traballadores e traballadoras, porque ali, se vos decatades, se estivechedes algunha vez, un xardín pequeniño pero bonito, a zona de entrada é unha zona onde hai incluso aparcadoiro de coches dos propios traballadores, e, bueno, aducían a situacións fundamentalmente de mal ambiente ou polo menos de interacción ca dinámica laboral.
Estou intentando ser o máis diplomático posible. Vale. Eu o que decía de que era paradóxico a moción do PP municipal, porque eles o saben, entón, pois señores, non sei, é dicir, nós estamos intentando evitar, ao final sí que xa se denunciou, ao final procederon ao peche, eu creo que é un erro, eu creo que hai que seguir traballando en liberar esos espazos, e a maiores, se conseguimos rehabilitar, o que decía Manel, o outro local e convertirlo en centro cívico, a parte de atrás do local ten unha parte dese propio xardín que está murallado, que é do local, non é... Co cal aí o lóxico sería abrir unha porta que comunicara a parte de atrás do centro cívico, onde se van poder facer actividades ao aire libre e moi bonita, co xardín. Pero para iso ten que estar o xardín aberto, porque non lle imos a... Non. Que había problemas para os horarios de peche, para a empresa que tiña que pechar. Os problemas fundamentais eran outros. E non vou a seguir afundando neles, pero eran outros. Non, porque unha parte non é unha parte de mantemento, é dicir, hai un patrimonio histórico e hai un anaco de xardín moi limitado. Santiago ten miles de metros de zonas verdes, non é o problema de mantemento esa zona, eran outros, eran dinámicas que se daban cos traballadores e problemas que se daban ali. É certo que era un xardín que tiña unha entrada por unha porta e logo estaba moi acotado, non? Bueno, e eles aducían que había queixas entre o persoal que ali traballaba. É bonito, sí. A mí é unha zona que me gustaba moito, sí. Intentaremos chegar a novos acordos e independentemente diso a posición da Xunta foi, é dicir, accedeu a intermediación, foi acotando o espacio, pero tiñan tomado unha decisión e nas últimas xuntanzas é inamovible. Porque se houbera problemas concretos con decirnos hai que reforzar isto, hai que facer iso, pero esa non era a cuestión. Non había lugar a intermediación. Eu quería saber se foi invitado a visita a futura estación de autobuses que fixo hoxe a conselleira de Intervarte. Recibimos onte unha invitación fora do horario laboral, non sei se entre as 3 ou as 4 da tarde, e acordamos de urxencia, porque evidentemente as axendas as tiñamos pechadas dende a alcaldía, pois intentar mandar ao responsable da área, o teniente alcalde Jorge Duarte, que coido que estuvo ali no acto, non? É habitual últimamente estes convites con menos de 24 horas de marxe para poder axustar as xendas, pero o tomamos con deportividade. Normalmente avísase con un pouco de antelación para poder planificar e non se manda un mail cando as dependencias municipais pola mañan xa están pechadas, porque este chegou creo que ás 4 da tarde, ainda que nos temos xornada completa aquí. Pero nada, onte nos entramos pola tarde de que entrara ese convite e artellamos de urxencia unha presencia que foi a do teniente alcalde e unha das persoas que está a traballar na Intermodal, que é Jorge, porque eu non tiña a posibilidade de modificar a xenda para poder estar, que sería o que a mí me gustaría, o que intento facer sempre que hai un pouco de marxen para poder planificar a presencia institucional. Sí. Compartirá ou non. A proposta do bloque de nomear a Intermodal despois deste lado. A ver, a min pareceme que no plano simbólico a proposta é a caída, é axustada e nos a miramos con respeto, simpatía e con apoio, non? Hai unha paradoxa, eu decía onte, respecto á proposta que non ten que ver nada ca figura de Castelao nin co feito de que por nos non vai existir ningún problema, mas todo o contrario, vai existir apoio, non? E o feito da posición política do BNG respecto á propia Intermodal ao longo destes 3 anos que foi hipercrítica co proxecto e co traballo que se fixo para chegar a un acordo co goberno central e ca Xunta e ter unha Intermodal que eu coido que imos a poder disfrutar e que vai a estar á altura da capital do país nos vindeiros anos, non? Entonces, me sorprende todas esas críticas e esa oposición frontal ao proxecto e incluso sorprende que non se nos facilitaran os orzamentos onde está a transferencia que o Concello lle ten que facer á Xunta de máis de 1 millón de euros porque somos cofinanciadores da primeira fase da Intermodal e que logo a proposta sexa poñerlle o nome ao Daniel Castelao, que nos compartimos e que nos parece ben. Pero estaría xa moito mellor ter apoiado todo o traballo institucional para chegar a Intermodal e incluso ternos facilitado poder pagarlle a Xunta 1.200.000 euros que temos que pagar para a primeira fase.
Non vai a ser o demo que nos tumben os orzamentos e logo se é tela decir que non pagamos a nosa aportación. Eso podría ser un pesadelo absoluto. Entón, bueno, sí, que nos parece ben a proposta, no nominal nos parece ben. E ademais creemos que se o BNG fai esa proposta é porque chegou á conclusión de que é unha digna estación intermodal para a cidade, porque de non ser así nunca se lles ocurriría poñerlle o nome de Castela, o cal nos parece ainda mellor. Ayer sobre el tema de la municipalización y la droga, usted dijo que no hubo ninguna decisión política en este tema y que se apoyaron en el documento de Javier Castiñeira. Sí, señor. Bueno, que en ese documento ofrecía tres alternativas de la gestión municipal, la nueva tal, pero que por acuerdo se llegó a la decisión de la municipalización. Entonces quería saber si eso es una decisión, o sea, al final ustedes entre estas opciones están decidiendo algo, entonces no deja de ser una decisión política, o lo que usted dijo ayer de que no era una decisión, es un mensaje de pre-campaña. ¿Cómo no? Ayer, o sea, usted dijo que el Javier Castiñeiras les había dado tres opciones. No, eu o que dixen é que no informe Javier Castiñeiras non se lle dá ningún dereito ao resto das empresas que estaban a prestar o servicio. Tres opciones, a gestión municipal, sí. Aí evidentemente hai unha decisión, pero ese non é o problema. É dicir, a cuestión é que se lle tivera recoñecido a empresa denunciante. Sí que hai decisión política. Sempre hai decisión política, hasta cando nos levantamos para lavarnos a boca ou non. Quero decir, o que estou dicindo é que a decisión política tería estado se o secretario informara ou abrir a espita a facerlle un recoñecemento á empresa denunciante que non o fixo. Entón, unha vez que non o fai, o que che quedaría é licitar o contrato con outra vez, un novo concurso. Idoal seguiría denunciando porque entendía que tiña dereitos, ou ir a un modelo de xestión directa, e Idoal, como fixo, seguiría denunciando porque entendía que tiña dereitos, pero nunca lle recoñeceu o informe da asesoría xurídica a Doal dereitos sobre esa sentencia, porque é certo que a sentencia non especificaba que a empresa denunciante tería dereitos a futuro na explotación, eso é verdad. Entón, bueno, decisión política dentro dese marxen, pero a denuncia de Doal tería estado en todos os casos. Tería estado en todos os casos. Sobre ese tema, o curioso que ninguén lle pide contas a Condarrol por non ter verificado o cumprimento dos plegos. É dicir, o informe da mesa de contratación de Castiñeiras indica que unha vez adxudicado é cando se deben de comprobar que se cumplen os plegos. Así é. Pero tampouco se fixo. Tampouco. Pese a existir unha argumento previo. Sí, e pese a existir unha advertencia que non foi atendida na mesa de contratación. Ayer lo que dijo también que en 2015 ellos alertaron de que ya había que conceder el servicio dual. ¿Qué dijeron ellos en aquel momento? O sea, ellos ayer sacaron pecho diciendo que habían avisado de que cuando llegó la sentencia de 2015 había que conceder el servicio dual. No sé si en aquel momento asumieron el error de la... No. No, pero bueno, en ese momento... no sé qué dijeron con respecto a lo de que había que... No, nos respetamos o que poida decir calquer formación política, pero nese momento o que pedimos foi un informe ao máximo responsable da asesoría xurídica, que por aquel entón coincidía que tamén era secretario municipal, porque daquel momento non estaba bifurcado as labores de secretaría e asesoría xurídica como marca a lei e como están a día de hoxe, porque a lei non permite que un secretario municipal acumule competencias en asesoría xurídica, e por aquel entón sí que se acumulaba porque era o formato que herdamos, e entón en aquel momento o que fixamos foi pedir o devandito informe que interpretaba, non recoñecía dereitos a empresa que denunciara a licitación, é dicir, te daba opcións de volver a licitar, pero non lle daba dereitos directos á empresa, que foi o que obrigou a Doal a presentar outra reclamación que foi a sentencia de 2017. O que pasa é que este é un debate que eu, se credes, o dou permanentemente, pero creo que as posicións están fixadas e cada quen chega ás conclusións que queira dentro do seu espacio de liberdade. Eu creo que os feitos están aí e logo cada quen, a título individual ou colectivo ou mediático, compra o discurso que quera comprar. A min sorpréndeme moito ao longo destos días que neste mandato chegaron múltiples sentencias de outras épocas do Concello
que non tiveron ningún tipo de repercusión mediática, curiosamente, porque non podían ser vencelladas a ningún tipo de acción política do goberno actual. E esta, que tampouco pode ser vencellada, intencionadamente, a uns meses das eleccións, intenta vencellarse unha acción do goberno municipal, e eu teño en ese sentido a conciencia moi tranquila, porque estou convencido de que si no 2011 a mesa de contratación hubiera atendido a advertencia ou a posteriori, como di Manel, hubiera feito a supervisión, non estaríamos aquí. E non o fixeron. Pero, bueno, pois agora todo se trata de embarrar o campo e curiosamente, os que máis intentan culpabilizar o goberno actual teñen competencias directas no que pasou. Pero, bueno, ala cada quen ca súa conciencia. Eu como non me vexo nesas, pois é o que está. E logo tampouco vou a convencer a que non quere ser convencido, non? Pero eu creo que os feitos están aí e xa está. Quería preguntarlle por as declaracións de onte de Luís Villares, que trasladou o seu apoio aos alcaldes das Mareas, a vostede tamén, un apoio sen fisuras, dicía, e que non quixo falar en ningún caso de ruptura. Quería saber que lle parece. A nós todos os agarimos e todos os apoios que podamos recibir nos parece maravilloso. Nunca sobran. É como cando o Deán, que é íntimo amigo meu, di que reza por min todos os días. E o di tamén en actos públicos. E eu digo yo mesmo que lle decía a miña aboa, que era unha persoa crente de misa diaria, que tamén me decía o mesmo, e que eu sempre lle decía a miña aboa vasca, sempre lle decía que lle agradecía moito, porque un nunca sabe onde vai a precisar de todo tipo de recomendacións, tamén non máis alá. Sobre esta excepción que ayer me dijo ayer, a mí me piden que insista. No, por favor. El tema es que... Sí, con todo el tema que ya no digo a nivel autonómico, digo a nivel de esta corporación, a nivel de las elecciones municipales aquí, no sé si tiene que pueda fracturarse un poco el bloque de Compostela Berta en alguna dirección y que eso a la larga les perjudique. O bloque de Compostela tedes yo que preguntar a Goretti e a Rubén. O espazo de Compostela Berta, bueno, non falaría eu polo bloque de Compostela porque pode ser... Con el espazo de Compostela Berta, claro. No. Fractura perdiendo algún edil, aunque sea. Quiero decir que van a estar dañadas las elecciones y cualquier división en la izquierda puede hacer cambiar mucho las cosas. Entonces, no sé si teme que le afecte este conflicto que está viendo la marea gallega, que afecta a nivel local. Eu aprendín cos anos que as dinámicas locais distan moito de dinámicas de outros ámbitos. E é a miña experiencia di que non ten a verdade absoluta, pero, bueno, marca tendencias. Ás veces teño posto un exemplo de cando tiña responsabilidade de goberno en Teo e uns meses antes das eleccións municipais, as segundas onde volvimos a gañar e tivemos maioría absoluta foron unhas europeas, e en Teo o voto o bloque naquelas europeas non chegara ao 10% e 4 meses despois tiñamos maioría absoluta en Teo nas locais. Vale. Sempre hai vasos comunicantes entre os ámbitos, pero as dinámicas son diferentes e no caso do espazo político de Compostela Berta, si eu me esforzo en preservalo e en cuidalo e agarimalo, porque estou convencido de que non hai efecto contagio nin traducción do conflito e da dinámica a nivel galega. E é por eso, polo que, sumado ao traballo que se ven facendo estes 3 anos e medio, creo que teño que ser responsable, non contestarche as preguntas que ti legitimamente me tens que facer, e preservar o espazo local, porque se un espazo que leva respondendo estes anos, nos cales non hai ningún tipo de efecto contagio, no cal habitan xente de todo tipo de posiciones respecto ao ámbito galego, pero no local teñen claro que é unha responsabilidade gobernar Compostela, é unha responsabilidade poder seguir gobernando Compostela e é un reto que paga a pena, non serei eu que non intenta agarimar ese espacio. E, polo tanto, evidentemente, agardamos que non e cuidaremos o espazo para seguir a liderar o proceso de cambio e a etapa nova na que está a cidade. É iso que faremos. Máis cousas? Bueno, xente...